Hola a todos, no vídeo de hoxe vou vos ensinar a facer unha pila caseira potente. Espero que vos guste este vídeo. Os materiais que imos empregar son unha cubeta de plástico, tres anacos de tubo de cobre aos que lle soldamos tres anacos de cabre, pinzas de caimán, un ánodo de magnesio cortado en tres anacos, tres alcayatas, tres tubos de plástico, un motor eléctrico de xoguete con interruptor, agua con sal e un chorro de agua oxixenada. Para comenzar con montaxe, primeiro vamos a poñer os tubos de cobre neste sentido. Despois vamos a porlle os tubos de plástico para que non fagan contacto cos de cobre. Neste xeito tamén. E despois vamos a porlle os de magnesio. Bueno, agora vamos a facer as conexións. Deixamos os polos dos extremos libres que serán os bornes da batería para conectar ao motor. Agora, conectamos o polo negativo do primeiro tubo co positivo do segundo. Agora, conectamos o polo negativo do segundo tubo co polo positivo do terceiro tubo. Conectamos o motor e como vedes non funciona. Non vai funcionar ata que enchamos a cubeta ca agua con sal e ca agua oxixenada e que os tres tubos estean cheos. Xa temos a mezcla de agua e sal e o chorro de agua oxixenada. Agora vamos a comenzar a encher a cubeta e tamén a encher os tubos. Agora vedes como comeza a funcionar. Bueno, con isto conseguimos unha pila de 1,5 voltios por cada tubo de cobre. Bueno, aquí remata este vídeo. Espero que vos gustara. Eu, sinceramente, animoos a facelo. Chao!